E que falando de traballos que molan, ou que non molan, ou que gustan, ou que non gustan, eu teño especial debilidade pola hostelería, porque estudiei hostelería, traballei moitos anos, sempre en sala, non en cociña, en sala, gustábame moito e teño debilidade polas persoas que fan ben. E aquí hai unha persoa, podes poñerte en pé, por favor? Ti és o propietario do Bacoriño. Sí, aquí en Ferrol. É que seino, porque estamos estes días en Ferrol, aquí facendo este programa, é un lugar emblemático. Canto tempo levas aí traballando? Eu levo 37 anos traballando en hostelería. Hostelería. No Bacoriño en Ferrol desde o 2004, pero empezamos en Narón no ano 94. Empezamos realmente no 91 con un dono, meu hermano Amaseu, por vocación. Por vocación, é que isto é... Sí. Isto é importante, Porque ti estudiaste hostelería. Sí, pero eu xa traballara con 16 anos... A primeira pregunta que che fixeron os profesores cal foi? Sabes cal debería de haber sido? Dime. O teu tempo libre, cando ti estás traballando, estás disposto a traballar en hostelería cando os teus amigos están disfrutando? Si dis que non, eu xa te boto da clase, como o profesor Bastos. Coítame, sabes que pasa? Totalmente, verdad? Espera, no, por alusións que responda Bastos, non? Bastos, responde, que acaban de... Non escoitastes? Sí, escoitei. Ah, pois responde, non? Estás moi calado aí. Porque ten razón, primeiro, a hostelería é un traballo moi duro e require de moita intelixencia. E moita paciencia. Paciencia, saber tratar coa xente, memoria, habilidade de xestión, orden. É unhas jornadas moi longas. Ainda por riba, o salario moitas veces non é alto, pero non é alto porque non queira o señor. O salario o poñen os clientes. Non o pon... Estou seguro que o señor, se pudera, pagaba 1 millón de euros ao mes aos traballadores. Que pasa? O problema é que os clientes están dispostos a pagar eso. Eles saben perfectamente que se sube moito o prezo, por pagarlle máis ao traballador, a xente deixa de vir. Sí, o que pasa que é verdade, eu recordo iso do reloxo, é certo que eu traballaba cos meus amigos, entón xa non había problema, e ademais, bueno, en fin, son... Rafa, unha cousa entre os dous. Como se leva eso cando estás apurado e de pronto alguén está petando cas chaves na mesa ou dicindo, neno, ven! Eso non desespera. Con moita paciencia, verdad? Ou non sei... Fala ti, perdón. Sí, con paciencia. O ser un tema vocacional, ti tes que respetar. Ti estás... Antes falábamos... Sí, pero cando estás liado e hai 3 mesas que te están chamando e además non te chaman polo nome, neno, ou cas chaves. Bueno, esos de Coruña, Iso falta de educación, pero non en toda Galicia pero de neno. a cuestión é que sí que hai que, bueno, é que non que me quero meter a opinar demasiado, pero sí que, porque é vos o protagonismo, pero habería que ter en conta os horarios. Estáse facendo, antes abríase todos os días, xa se están cerrando o día da semana, estáse máis regulando, respetando os dereitos dos traballadores, que isto é importante. Quizá vai un pouco en contra do relato que se leva ahora, pero a hostelería é un dos sectores que máis evolucionou en 30 anos. Eu recordo... Vale, hai opinións. Vale, eu poido decir que eu empecé a traballar no ano 90 e se abría ás 9 da mañá e se pechaba cando se iba o último cliente. Pero agora o peche está regulado? No, como peche. Despois da pandemia... Horario de peche. Claro, pero que... O peche marca... Vamos a ver, eu quero dicir, generalizar en hostelería é moi complicado, porque hai moitos negocios diferentes. Eu que falo é en general. Pode haber... Escoítame unha cousa, pero o peche determina o... Yo llevo en hostelería desde los 16 años, tengo 50. Non he encontrado unha empresa en Ferrol aún que me pague horas extras obligadas, días libres, que deberíamos de tenerlos por derecho, vacaciones, 15 días la empresa, 15 días el trabajador, tampoco existe. Pero mira, hai unha falta de entonces hai mucho... Vale, pero eu agora vouche dar a meu versión con todo o respeto. Escoitarvos, por favor, sí. Eu, por exemplo, dígoche, coa oferta que hai hoxe demanda, o mellor tes que buscar outra... O sea, pues si encuentro una empresa que lo cumple, mándeme el teléfono. No, que che contrate. Directamente. Bueno, aí queda. Todo o mundo ten... Todo o mundo pode falar. A cuestión é... Ti és feliz no teu traballo? A mí me encanta mi trabajo. Encántache. Y además me gustan las empresas que son movidas, que hay mucha comanda. A mí me encanta. Pero... pagándome lo que me corresponde mis horas. Sempre. Era que como programa vai de ser feliz, quería eu sabelo. Claro. Vale. Seguimos despois falando contigo, pero teño aquí a dúas persoas
dúas persoas. Hola. Recordadme o vosso nome, porfa. Camilo, Camilo e... Claudia. Camilo e Claudia. De onde sodes? de Colombia, de De Bogotá. Colombia. De Bogotá. Sí. Precioso país, a xente máis amable do mundo está en Colombia, xa vos lo digo. Vos viñestes para Galicia Sí. e montastes un negocio. Sí, hace 7 años nos vinimos de Colombia y aquí estamos. Llegamos directo aquí a Ferrol y aquí vamos. E a cuestión é, sodes felices? Muy felices. Sí. Somos muy felices ¿Por en qué? Ferrol. Porque la gente nos recibió muy bien. Traíamos quizás un poco de nervios por cómo nos iban a tratar, por ser de fuera. Sí. Pero nos han recibido muy bien, E o traballo? muy bien. Sí. Excelente. Yo soy feliz con lo que hago. Que negocio guai. tedes? Tenemos uno de iluminación, electricidad. Yo soy electricista de profesión, electromecánico, y Claudia, mi mujer, es contadora en Colombia. Ajá. Contable, non? Dicimos Contable, aquí. sí. Y eso, nos vinimos hace 7 años, comenzar de ceros, por cuestiones de violencia allí que se maneja. E collestes un negocio aquí, Sí, cogimos mantivestes o nome, igual, trabajé con Antonio un tiempo Ajá. y él se jubiló y yo seguí el camino de él y aquí estoy. que bon. Sí, Entón felices, non? sí, mucho.